van a suceder un acto importante desta casa e ademais eu presentaba a miña dimisión como presidente da Xunta Directiva hai unhas horas, por lo tanto dentro de 2 minutos hai novo presidente que será o meu vicepresidente, o meu querido amigo José María Gómez, para que pido un forte aplauso. Arriba. Eu pidimos, agora vai a ofrecernos un discurso moi importante que ten preparado, pero eu pidimos un aplauso máis importante para Loliña, para a súa muller, porque se Loliña non quer, non temos presidente. Un aplauso para Loliña, a señora presidenta. Bueno, e antes de que fale o presidente, vamos a tocarlle cumpleanos feliz a Jesús Ángel, que está de cumpleanos. Cumple 49, ¿no? Tocámosle cumpleaños feliz. A ver, maestro, me acordeón. Cumpleaños feliz, para Jesús Ángel. Un aplauso. Damos un aplauso a cociñeros, caballeros. Un aplauso para el servicio. Muchas gracias. E nada máis, eu personalmente quero dar unhas gracias a todos por os 17 anos de comprensión que tiveches comigo. E, por favor, apoiade o novo presidente. Vou estar pouco tempo. Vou estar hasta o 1 de outubro, que quede claro. De que ano? Deste ano. Septiembre e outubro. Septiembre termina. Andar o marxo. Claro, poñer o bar en condicións e o resto, despois que arregle. Ora, para mañá vamos a ter unha reunión os demás. Entonces que arreglan todas as cousas. Eu non quero seguir, porque eu xa son velho e non podo seguir. Que veña xente xove. Entonces, digo que non lle perdonar a nadie, pero que veña xente xove que sepa que máis mellor que nós. Se os outros levaron ben, os outros levaron mellor. Nada máis. Gracias por todo. Unha boa Navidad.